Xa está. Ah, sí. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Damos comezo a esta sesión plenaria ordinaria do mes de abril. Primeiro punto da orde do día: adquisición por mutuo acordo da finca número 2 incluída na relación de bens e dereitos afectados polas obras de mellora da accesibilidade no núcleo de Pedrera. Este punto, como ven, hai unha parcela do titular José Luis Miguel Rodríguez, unha superficie total da finca de 25 metros cuadrados, unha superficie expropiada de 4 metros cuadrados, unha clasificación urbanística de solo urbano de núcleo rural, unha situación básica do solo urbanizado, destino urbano, e outros bens afectados serían 4,8 metros cúbicos de muro de pedra de mampostería e unha valoración de 567 euros. Se queren preguntar algo. Boas tardes a todos. Bueno, que vamos a decir desta obra que vendo os antecedentes se pode comprobar que ven xa dunha aprobación realizada no pleno do 2022, exactamente o 31 de marzo de 2022, do anterior goberno, un procedimento moi longo, polo que se pode ver no propio expediente. Acabase agora de asinar o 21 de abril o informe de intervención adiante e o Partido Popular vai a votar a favor, como non podía ser de outra. Sí, bueno, non o dixen antes, pero se trata dunha actuación para a ampliación dun camiño para mellorar esa accesibilidade. Procedemos entón a votación. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Punto segundo da orde do día: adquisición por mutuo acordo das fincas incluídas na relación de bens e dereitos afectados polas obras da rede de saneamento en Iria Flavia. Facer unha cuestión previa, como unha das afectadas é a concelleira do Benega, cando remate a exposición e para o debate e votación terá que ausentarse. Non é previo. No debate e votación tens que sair. Na exposición só vou a facer o repaso das 4 fincas que están afectadas, os seus titulares, e despois procederemos ao debate e votación. Isto, como digo, é para unha obra de mellora da rede de saneamento en Iria Flavia. Son 4 fincas afectadas. A primeira, o titular é a señora Rey García, unha superficie total da finca de 533 metros cuadrados, unha superficie afectada de 1 metro cuadrado, 11 metros cuadrados de servidume, 13 metros cuadrados de ocupación temporal, cultivo dedicado a horta, clasificación urbanística de solo urbano de núcleo rural, situación básica do solo urbanizado e unha valoración de 330,90 euros. No caso da segunda finca, os titulares son Manuel Calvo Rodríguez e María Jesús Martínez Buceta, unha superficie total da finca de 766 metros cuadrados, unha superficie afectada de 1 metro cuadrado, 3 metros cuadrados de servidume e 4 metros cuadrados de ocupación temporal, cultivo tamén e horta, unha clasificación urbanística de solo urbano de núcleo rural e unha situación básica do solo urbanizado. Sería un valor de 113,68 euros. A terceira finca, os titulares son os herdeiros de Eugenio Calvo Lapido, o 50%, e herdeiros de Rosa Rodríguez Danza, o 50%. Unha superficie total da finca de 967 metros cuadrados, unha superficie afectada de 1 metro cuadrado, 25 metros cuadrados de servidume e 31 metros cuadrados de ocupación temporal, o cultivo e horta, clasificación urbanística solo urbano de núcleo rural e solo non urbanizable común, a situación básica do solo é urbanizado e rural, e unha valoración de 462,51 euros. E a última finca sería, os titulares serían Vicente Blanco Alonso e herdeiras de Julia Fernández Miguens, unha superficie total da finca de 1.321 metros cuadrados, unha superficie afectada de 1 metro cuadrado, 1 metro cuadrado de servidume, 8 metros cuadrados de ocupación temporal, o cultivo e horta, a clasificación urbanística solo non urbanizable común, situación básica do solo rural e unha valoración de 16,26. Ahora sí que procederemos ao debate, por lo tanto, ten que sentarse. Se Partido Popular, se queréis. Estamos de acordo, isto foi algo consensuada a Concelleira de Obras, habíamos falado, hai disposición en este
negociado os veciños que acaba de decir vostede, consideramos que é algo bo e, polo cal, de ser unha obra negociada, ten o apoio do Partido Popular. Moi ben, pois sometemos ao acordo a votación, votos a favor, queda aprobado. Se pode acceder a señora Rey. Bea, perdón. Pasamos ao terceiro punto da orde do día. Ratificación do decreto do alcalde 231/2026 do 17 de febreiro, polo que se solicita a adhesión ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia a través da Consellería do Medio Rural e a Empresa Pública de Servizos Agrarios Galegos S.A., SEAGA, en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais para a consolidación do sistema público de xestión da biomasa nas franxas secundarias. Non ten o título, xa recolle bastante ben do que se trata. Adherirse a este convenio para a xestión de franxas secundarias e para a empresa SEAGA. Non sei se queren Nada, explicar que xa ven o ano 2018 hai un previo convenio no cal se chegou un acordo entre Xunta, FEGAM e SEAGA, expire no ano 2024, agora hai un novo convenio que firman Xunta e SEAGA, e no anterior prácticamente se chegou a totalidade dos concellos que se habían adherido. Este último dato que teñemos era que estaban nos 292 concellos adheridos. Consideramos que é algo positivo para o concello, nos terá a seu carón tanto que sean convenios deste tipo a nivel autonómico como a nivel estatal, nos terá unha liña que pon o propio convenio, que ten como finalidade pois mellorar a execución das labores de xestión da biomasa e prevenir así os incendios e diminuir o número dos que se produzcan nas zonas de interface urbana, garantindo así a seguridade das persoas e dos bens. En ese caso sempre nos terá o goberno municipal a seu lado. Moitas grazas. Recordarle a ustedes e explicarlle aos veciños porque este concello non se adheriu a este convenio, como vostede di, antes. Pois é fácil. No 2007, fai casi 20 anos, saliu a Lei de Prevención de Incendios Municipal que decía que os concellos tiñan que facer un plan de prevención de incendios. Pois, curiosamente, cando nos chegamos a este goberno, non había plan de prevención de incendios. Había un borrador que hubo que reformar, que hubo que volver a actualizar, que hubo que poñer a exposición ao público, que hubo que esperar 6 meses polo informe preceptivo e vinculante favorable da Consellería de Medio Rural, e que por fin este goberno aprobou ese plan de prevención de incendios municipal que é obligatorio para poder adherirse a ese convenio que vostede di que é tan bo. Entón, quero recordarlle que isto mostra outra vez a desidia e a falta de traballo dos gobernos anteriores dos que vostede formaba parte. Vale? Para que o sepan xente, porque non estábamos adheridos. Moitas grazas, señora Castro. Ten alguna cuestión que queira tratar? Sí, me parece. Vamos a discutir. Primeiro vamos a comprobar o que está dicindo vostede. Claro. Vale, vamos a pedir todo o expediente a ver se había borrador ou non, porque había subvención para este tipo de cousas. Xa o iremos vendo, xa iremos pedindo, eu xa irei pedindo toda a documentación que había. Se me deixa, agora estou no turno da palabra. Eu considero que desto, eu non lle estaba reclamando, estou dicindo que estamos de acordo con o que se diría. Eu que non sei por que agora ven vostede aquí ahora dicindo toda esta sarta de, non sei, como de buscando enfrontamento. Eu considero que neste tipo de cousas non debe haber enfrontamento político, o único debe haber vontade. Vostede, se quere xogar eso, xogue, nós non. E iremos buscando toda a documentación para ver se todo o que está dicindo vostede é verdade ou non. Rematou. Vale, non, xa o iremos buscando. Señor Rodríguez Conde, os antecedentes administrativos están claros. Vamos a ver, Decía que eu viñamos con intención de votar a favor, porque consideramos que é algo bo, e así, non estamos recriminando, eu creo que na minha primeira intervención non recrimine nada, todo o contrario, me puxen a seu carón para poder axudar no que foi, sea deste convenio a nivel autonómico, sea a nivel estatal. Sí, o que entendín eu que quería matizar a concelleira Castro é precisamente
que se non se adheriu antes este Concello foi porque non había plan de incendios, e se non había plan de incendios é porque... Pero que nadie recriminou eso. É que eu non entendo. Nadie recriminou porque, perfecto, que veña ahora. Non por vir antes, era di que uns 6 meses que dende a Consellería de Medio Rural non lle responderon. Vale, iremos comprobando todo o que estaba dicindo era que se ameaza ou non. Nada máis. Non lle estou recriminando nada, estou explicando a poboación porque este Concello nos adheriu antes a este convenio na súa totalidade. Vale. Logo no convenio do ano 2018 non estaba adherido. Sí, pero Vale. Estaba adherido, non? Quere que lle explique como Estaba adherido. Sí ou non? Para vostede un parlamento. Estou preguntando se estaba adherido. Para vostede un Do parlamento. 18 ao 24 estaba adherido. Sí ou non? No, si ou non, non, me poderei decir si ou non. Estou lle preguntando. Estou lle preguntando. Vale, ahora pues falaré. Sí, por favor. Este convenio que este Concello estaba dicindo en 2018 en parte a este convenio. Na parte que vostede matizou e alardeou que a xestión das mesas secundarias non, porque non había plan de prevención de incendios municipais. Entón, pode darlle as voltas que queira. Podo explicarlle, podemos empezar a matizar punto por punto o convenio, porque nesto algo sei, algo, non moito, pero algo sei. E algo mellor, Aquí sabemos todos. algo sei, non, eu sei algo máis. Entón, podo explicarle os puntos de vostede, explicarle a aprobación. O que ten que quedar claro é que o que vostede alardea deste convenio, que a xestión por parte da empresa se haga con os matices que ten este convenio, porque non é así, das baixas secundarias, Falei de taxas secundarias. Non os falei. da interface, No. O que ven no propio informe que vostedes se acaban de presentar. vale, O mismiño. No que ven no seu informe. me vai Non deixar... o collí do outro lado. Vale. Unha pregunta logo, este convenio vostede sabe o que xestiona, non? Ou non o sabe? Non sei, que vostede, quero que me diga. A ver. Sabe vostede o Non que sei. xestiona as baixas secundarias? Vale. Sabe ou non? 10 kilómetros de pistas, 15 kilómetros de 12. pistas, 12, non 10. 12 xa. 12 no anterior e Ah, agora 12. 12. 10 no anterior e 12 agora. Non veña con Que 10. 12. xestiona 10 hectáreas de faixas secundarias. Pero esas faixas secundarias que xestionan teñen que ter un expediente iniciado polo Concello. Non é que veña aquí se haga a facer as 10 hectáreas que vostede ou eu queira, porque lle temos que mandar todo o expediente. O que tamén fai é a notificación, que eso sí que nos vai ao Concello a sacar moito traballo. Pero bueno, non é como vostede, non alardee dun convenio ao que lle faltan moitas cousas. Non se adheriran. No, si nos queremos adherir, Hombre, lle si digo, non é que bo, parte non se deste adhiran. convenio, Xa está. parte deste Si convenio usted- nos beneficia. Non estou dicindo eso. Estaba lle dicindo a poboación por que nos adherimos na totalidade con anterioridade. Se o quere ben, pero esa é a realidade. Vale, e o expediente está aí para ver, claro. Hombre, si está aí para ver. Moi ben. Sometemos a votación a ratificación deste decreto. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Punto cuarto da orde do día. Moción presentada polo BNG en relación á defensa das traballadoras e traballadores galegos e contra a criminalización das baixas laborais por parte do Goberno da Xunta de Galicia. Ten a palabra a señora Rei para defendela. Recentemente, no marco do debate sobre o Estado da Nación, o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, presentou como principal medida en materia laboral unha proposta dirixida a endurecer o control sobre as baixas por incapacidade temporal. Esta iniciativa, lonxe de abordar as causas estruturais da precariedade ou a saúde laboral, supón un ataque directo aos dereitos da clase traballadora galega. A proposta do Partido Popular parte dunha premisa insultante: situar o foco da sospeita sobre as traballadoras e traballadores, cuestionando a súa honestidade e tratando o persoal médico como cómplice de prácticas fraudulentas. Esta visión ignora deliberadamente a realidade estatística do país, que desmonta calquera teoría sobre o abuso da incapacidade temporal. Galiza sitúase como a segunda comunidade autónoma co índice máis baixo de baixas laborais de todo o Estado, 27 de cada 1000 afiliados fronte a media estatal de 40. O problema en Galiza non é o absentismo injustificado,
sen unha xestión sanitaria deficiente e unha precariedade laboral alarmante que se manifesta nos seguintes puntos. Sinistralidade laboral. Galiza lidera sistemáticamente as estatísticas de accidentes de traballo, con cifras dramáticas como as 43 mortes registradas o pasado ano. Colapso da sanidade pública. Se as baixas teñen unha duración maior no noso país, é debido ás listas de espera e ao desmantelamento da atención primaria e especializada, o que atrasa inevitablemente diagnósticos e tratamentos. É a privatización encuberta. Esta proposta pretende utilizar o colapso sanitario como excusa para derivar competencias e recursos cara ás mutuas privadas, debilitando aínda máis o sistema público de saúde. Criminalizar a quen padece unha enfermidade ou sufriu un accidente laboral é socialmente impresentable. O que compre non é perseguir a doentes, senón reforzar o persoal sanitario e mellorar as condicións de seguridade nos centros de traballo. E por todo o exposto, polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista somete a debate a aprobación dos seguintes acordos. Primeiro, a Corporación do Concello de Padrón amosa o seu rexeitamento á proposta irresponsable da Xunta de Galiza de endurecer e dificultar o acceso ás baixas laborais, por considerar que criminaliza de xeito injustificável a clase traballadora galega. Segundo, o Pleno do Concello de Padrón solicita á Xunta de Galiza a pedir desculpas públicamente ás traballadoras e traballadores galegos polas acusacións intoleráveis de fraude e absentismo vertidas dende a presidencia do Goberno galego. E terceiro, o Pleno do Concello de Padrón insta a Xunta de Galiza a, primeiro, reforzar de xeito inmediato o persoal da sanidade pública, especialmente en atención primaria, como medida imprescindible para garantir unha atención rápida e eficaz que reduza os tempos de recuperación das doenzas laborais. Segundo, abandonar calquera estrategia de privatización da xestión da saúde laboral a través das mutuas, por ser unha deriva vulnerável para o sistema público e os dereitos laborais. Terceiro, incrementar as políticas de prevención de riscos laborais e vigilancia sobre a sinistralidade para frear o elevado número de accidentes e mortes no traballo en Galiza, unha situación que resulta insustentable. E cuarto, dar traslado destes acordos ao Goberno da Xunta de Galiza e aos grupos parlamentarios con representación no Parlamento de Galiza. Moitas grazas, señora Rey. Señor Rodríguez Conde. O absentismo laboral é unha realidade con notables consecuencias sociais e con impacto anual na productividade en Galicia, de máis de 2.200 millóns de euros. Tanto Galicia como España afrontan un desafío relevante ante o impacto do absentismo laboral, nun contexto no que o Goberno de España está á fronte na clasificación da Unión Europea e Galicia é a segunda comunidade autónoma en xornadas perdidas de duración media das incapacidades e prevalencia de procesos de longa duración. Abordar este fenómeno atinxe a todos os axentes, administración autonómica, sindicatos, empresarios, e tamén o Estado, que debe actuar con rigor e responsabilidade. O propio Goberno de España está poñendo o foco no absentismo con propostas de seguimento de absentistas reincidentes, pero a Xunta de Galicia dá un paso adiante e lidera a busca de solucións o diálogo social como ferramenta clave para traballar a todos os niveis, escoitando a empresas e traballadores. Un espazo que se verá potenciado coa aprobación o pasado 20 de abril no Consello da Xunta de Galicia con comisións obreras e UGT, do decreto que regula o seu funcionamento. O obxectivo non é cuestionar as baixas laborais, senón analizar as causas e consecuencias desde o máximo respeto aos dereitos legítimos dos traballadores e traballadoras, e deseñar un plan integral escoitando o diálogo social que permita reducir o impacto do absentismo co foco na reducción de baixas evitables, a prevención de riscos e benestar laboral, a optimización de procesos de xestión e tamén a loita contra os abusos. Galicia está a tomar medidas en beneficio dos pacientes, dos profesionais médicos que prescriben a baixa e da administración que financia a prestación. Por iso, a Xunta de Galicia creará unidades especializadas como apoio aos médicos de atención primaria das baixas por doenzas máis prevalentes como a saúde mental e as musculoesqueléticas. Tamén mellorará a colaboración xa existente coas mutuas para agilizar probas e reducir o tempo de baixa dos procesos de control e seguimento para facer o seu labor o máis áxil e eficaz. Así, a fecha de marzo, revisáronse máis de 126.000 procesos de baixa
laboral que deu como resultado a alta de 30.100 persoas. Por outra parte, esta moción mestura distintas cuestións, como a siniestralidade laboral ou a situación da sanidade pública, que merecen un debate serio e específico, pero que non poden utilizarse como argumento para rexeitar calquer medida orientada a mellorar a xestión das baixas laborais. Tampouco compartimos a acusación de privatización encuberta. A colaboración coas mutuas e outros axentes forma parte do sistema desde hai anos e responde a criterios de eficiencia, sen que iso supoña, en ningún caso, un debilitamento da sanidade pública. Desde o noso grupo defendemos un modelo que combine a protección dos dereitos laborais coa responsabilidade no uso dos recursos públicos, apostando por mellorar a atención sanitaria, reducir os tempos de espera e garantir un seguimento axeitado dos procesos de incapacidade temporal. Grazas. A ver, o BNG presenta unha moción de partido e o Partido Popular lle dá unha resposta tipo, entón eu creo que en tanto que todos os grupos políticos que temos representación nesta corporación temos grupo parlamentario e isto ven por unha cuestión de algo que o presidente adiantou no debate do Estado de Autonomía, pues creo que a través dos grupos parlamentarios de cada formación política pues leven ao Parlamento e debatan ali, porque eu creo que isto pois está un pouco fora de lugar nun Parlamento, perdón, nunha corporación municipal, nun pleno dunha corporación municipal. Por tanto, xa case eso sen entrar no fondo da cuestión. Agora, no tema das baixas, evidentemente as baixas non é algo incontrolable, as baixas é algo que evidentemente hai que ter conta delas e que a administración debe cercionarse de que se apoyan a unha situación de baixa que realmente o necesita, evidentemente. Por tanto, tampouco creo nesas declaracións que fixo o presidente da Xunta no debate da Estado de Autonomía, eu non creo que fose algo tan dramático, tan grave como se amosa como para presentar esta moción que presenta aquí o BNG. Con todo, en fin, como digo, é unha cuestión que debería debaterse no Parlamento de Galicia ou se se quere no Parlamento do Estado, porque o Partido Popular tamén fixo alusión precisamente ás competencias ou ás accións que está tomando o Goberno do Estado nesta materia. Por tanto, creo que está fora da competencia deste pleno e non lle vexo o sentido de tratarlo aquí. Señora Rey. Bueno, volvemos a empezar outra vez a explicar que compete ou non compete a un goberno municipal. Eu entendo que un goberno municipal, a corporación municipal, hai determinadas cousas que non pode modificar directamente, pero sí pode presionar ao resto das administracións para que tomen unha decisión ou outra evidenciando cal é o posicionamento mayoritario neste caso do Concello de Padrón, pois do que estamos no pleno do Concello de Padrón, o cal sí que creo que é competencia do Concello de Padrón trasladar á Xunta de Galiza cal é o posicionamento mayoritario desta corporación con respecto a este tema. Con respecto a toda a intervención que fixo o Partido Popular, bueno, eu teño aquí moitas anotacións, pero para que intentar separar isto precisamente desas acusacións de mocións tipo ou mocións de partido ou non sei que, bueno, vou a ler directamente unha parte, porque é máis extensa, pero vou a ler simplemente unha parte da nota de prensa da Asociación Galega para a Defensa da Sanidade Pública. E aquí non hai nin siglas políticas ni nada, é unha asociación galega para a defensa da sanidade pública a respecto desta medida polo que traigo aquí a moción. E din que dende a Asociación Galega denuncian esta medida porque, primeiro, supón un novo paso na privatización da sanidade pública que atenta contra o dereito á saúde e á asistencia sanitaria das persoas enfermas, entregando a competencia das baixas laborais ao empresariado, que controla unhas mutuas que son asociacións privadas de empresarios. Segundo, atenta contra o dereito á saúde, á asistencia sanitaria e á protección económica das persoas enfermas.
Sabemos por estudos que Galiza é a segunda comunidade con menos baixas laborais que emite. Entón, non entendo de onde sacan os datos de tanto absentismo laboral, pero bueno, porque todos os demais accedemos a datos que non afirman esta cuestión, pero bueno. Terceiro, cuestiona a capacitación profesional do persoal médico do sistema sanitario público para valorar e tratar a saúde da poboación. E isto a pesares dos colapsos e masificación das consultas pola mala xestión do Partido Popular en Galiza. Cuarto, pon baixo sospeita a calquera persoa enferma que non poda traballar e requira dunha baixa laboral, considerando aos pacientes como delincuentes e defraudadores. E quinto, supón un paso máis na privatización da sanidade e aquí dá determinadas pinceladas que xa non vou a decir porque máis ou menos o resume ou a exposición da moción, e di ademais que as unidades de apoio poñerán o seu foco de atención nos trastornos mentais e musculoesqueléticos, mentres que os centros de saúde non dispoñen de persoal de psicología clínica e fisioterapia necesarios para previlos, tratalos e recuperalos. Ten máis puntos que podería explicar, pero podería estar aquí moito tempo debatindo isto, creo que cae de caixón, que efectivamente, se realmente queren atallar o problema das baixas laborais demasiado longas, den atención rápida e eficaz, den tratamento pronto e eficaz. Porque unha persoa que ten un accidente laboral e resulta que o médico que lle di é que para recuperar o ombro necesita uns tratamentos de fisioterapia, por exemplo, pero poderían ser moitas máis, e resulta que para poder acceder á primeira consulta de fisioterapia ten que esperar 8 meses, ese señor ou esa señora, cando vaya á rehabilitación, efectivamente, dirán, bueno, vamos a dar sesiones, pero efectivamente isto xa non está para recuperar ou vai a quedar con algunha eiva, evidentemente. Se ese accidente, ademais, lle provoca que teña que pasar por un quirófano para unha operación, a non ser que sexa de vida ou morte, e entonces sexa un pouco máis rápida, as listas de espera, a pesar de que están escondidas, tapadas e solapadas, sabemos todos perfectamente que son unhas listas de espera agonizantes que fai que cando esa persoa chega a operación a súa porcentaxe de que quede algunha eiva derivada non só da lesión, sino tamén da operación, aumenta sustancialmente. Entón, déixense de privatizar, déixense de culpabilizar, déixense de criminalizar, atendan, fagan inversión, toda esa inversión que queren facer en sanidade privada e en mutuos, fagan inversión en saúde pública, que seguro que lle van a sacar moito máis rendemento e mellorará moitísimo todas estas baixas laborais que de repente tanto lle preocupan ao Partido Popular. Moitas grazas, señora Rey. O Partido Popular queren facer alguna matización a esta cuestión. Pois sometemos entón a votación desta moción. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda rexeitada a proposta. Punto quinto da orde do día, moción presentada por o BNG en apoio ao sector lácteo galego. Ten a palabra, señora Rey. O sector lácteo galego constitúe unha das principais bases do noso sistema productivo e do medio rural, sendo Galiza responsável do 42% da produción de leite do conxunto do Estado. Esta realidade, lonxe de traducirse nunha posición de forza, está a convivir cunha perda progresiva de explotacións, unha caída de rendibilidade e unha crecente incerteza para o futuro do sector. Nos últimos anos, o peche constante de explotacións, cun ritmo próximo a un ao día, evidencia a existencia de problemas estruturais que non están a ser abordados de maneira eficaz polas administracións competentes. Entre estes problemas destacan a falta de relevo xeracional, a escasa superficie agraria útil, a dependencia de recursos necesarios para a produción externos e especialmente a falta de capacidade negociadora do sector productor frente á industria. A pesar do peso determinante de Galiza na produción láctea, o prezo do leite en orixe continúa fixándose fora do país, situándose sistemáticamente por debaixo da media estatal, mesmo tendo en conta a alta calidade do produto galego.
Esta situación supón unha clara desvantaxe competitiva e contribúe á perda de rendibilidade das explotacións. A maiores, a actual conxuntura, marcada polo encarecemento dos custos de produción, especialmente en combustible, fertilizantes e alimentación, e pola previsión de novos contratos á baixa, agrava a situación do sector, xerando unha enorme incerteza entre os produtores e produtoras. Outro dos elementos clave é a escasa capacidade de transformación do leite en produtos de maior valor engadido. A pesar dos datos oficiais, a realidade é que unha parte significativa da produción galega continúa saindo en formatos de baixo valor, o que limita a capacidade do sector para xerar riqueza no territorio. Todo isto evidencia a necesidade de impulsar un cambio de modelo que aposte por valorización do produto, pola mellora da capacidade negociadora do sector e pola adopción de políticas públicas adaptadas á realidade galega, que garantan a viabilidade das explotacións e o futuro rural. E por todo o exposto, que o Bloque Nacionalista Galego somete a debate e a aprobación dos seguintes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galiza a promover a constitución dunha mesa de interlocución sectorial entre empresas lácteas e representantes do sector produtor galego, coa mediación da Consellería de Medio Rural para establecer un marco galego estable de negociacións nos prezos do leite en orixe. Convocar de xeito urxente o Observatorio do Sector Lácteo co obxectivo de analizar a evolución dos custes de produción e garantir o cumprimento da lei da cadea alimentaria. Adoptar medidas urxentes para resolver as axudas á incorporación de mozos e mozas ao sector e impulsar políticas que favorezan o relevo xeracional. Poñer en marcha medidas para recuperar a superficie agraria útil e reducir a dependencia de recursos externos, facilitando o acceso á terra. E segundo, instar a Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado a adoptar medidas que compensen o incremento dos custos de produción, nomeadamente en relación ao combustible e os fertilizantes. Muchas grazas, señora Reis. Partido Popular. A Mesa Sectorial do Leite é un órgano de coordinación e diálogo de sector lácteo no España, que é dependente do Goberno de España, polo que ninguna comunidade autónoma pode convocar unha Mesa Sectorial do Leite no seu territorio. O Partido Popular é consciente da situación actual do sector leiteiro e, dende mediados de marzo, está a manter unha ampla rolda de contactos con todos os axentes do sector. Tamén reforza os controles para verificar que se cumpre a legislación na asignatura destes contratos e impulsa accións para vixiar a trazabilidade do leite, exigindo tamén a colaboración do Goberno de España en numerosas ocasións. Fai uns días, a Xunta de Galicia mantiña un encontro coas organizacións agrarias, as AGA e Unións Agrarias, e acordábase presentar ao Goberno de España un documento conxunto para exigir, unha vez máis, mellores na lei da cadea alimentaria para proteger aos produtores. Por outra banda, sorpréndenos a actitud do Goberno de España, que segue falando da estabilidade no sector, cando é evidente a difícil situación que afrontan neste intre os produtores, marcada por esta baixada nas ofertas das industrias e un incremento dos custos de produción pola inestabilidade internacional. A Xunta de Galicia xa abriu unha ventena de expedientes e continúa traballando nesta liña co fin último de garantir un equilibrio na cadea de valor do leite e o cumprimento estricto da normativa. O Partido Popular, dende a Xunta de Galicia, traballa da man do sector e con diversas liñas de axudas que buscan mellorar a rendibilidade das nosas explotacións e favorecer a remuda xeracional do agro, e así o seguirá a facer. Nesta liña, este mesmo ano, mobilizáronse 53 millóns de euros para favorecer a incorporación de mozos e financiar os plans de mellora asociados a dita incorporación, facilitando a modernización das súas explotacións para mellorar a rendibilidade das mesmas. A Xunta de Galicia aposta pola ordenación do territorio rural mediante a combinación equilibrada dos diferentes usos do solo, agrario, gandeiro e forestal. Por iso traballa con ferramentas normativas, como a Lei de Recuperación de Terras e instrumentos como os parcelarios, para frear o abandono e poñer en valor os predios con vocación agraria. Ao tempo, a través do Plan Forestal de Galicia, coméntase un aproveitamento sustentable do monte, tanto dende o punto de vista económico como social e ambiental. Gracias a esta labor, en coordinación e colaboración co sector, o monte galego é líder nacional en produción de madeira, que a nosa comunidade está considerada como a potencia de eido forestal. A Xunta de Galicia aprobou o pasado 30 de marzo activar un plan de 157 millóns de euros para atender aos sectores con máis dificultades e ás familias vulnerables fronte ás consecuencias da guerra de Oriente Medio.
mantendo anteriormente reunións cos sectores máis afectados para coñecer de primeira man o impacto do tecido productivo. Este plan, con 20 liñas de actuación, centra en reducir o impacto de incremento dos custos enerxéticos e logísticos, soster a actividade económica e o emprego, reforzar a resiliencia das cadeas de suministración, acelerar os investimentos en transación enerxética e eficiencia e facilitar a adaptación das empresas galegas a un escenario internacional máis complexo. Por outra banda, están a traballar na creación dun observatorio de precios agrarios. Este instrumento terá como objetivo mellorar o seguimento e análise da evolución dos prezos nos principais sectores agroalimentarios, reforzando a transparencia e a capacidade de resposta do sector ante os posibles impactos derivados dos cambios nos mercados internacionais. Con esta iniciativa, búscase dotar unha ferramenta de análise continua que permita anticipar tendencias de mercado e apoiar a competitividade do sector agrario galego nun contexto de maior apertura comercial. Moitas grazas. O mesmo que lle comentaba na proposta anterior, volve a ser unha proposta de partido que volve a ter unha resposta tipo por parte do Partido Popular. Que se isto son competencias, se o que estamos tratando son competencias autonómicas ou estatais, o que corresponde é que os seus grupos parlamentarios no Parlamento de Galicia, no Congreso de Deputadas e Deputados, pois defendan esta cuestión. Eu creo que o que se espera a cidadanía padronesa é que aquí tratemos as cuestións que afectan directamente ao noso municipio. Por tanto, creo que está fora de lugar tamén tratar esta cuestión. Señora Rey. Pois nada, volvemos outra vez. Exactamente igual que a cidadanía de Padrón son tamén traballadoras e traballadores que poden sufrir algún accidente laboral e están de baixa en algún momento e necesitan a súa defensa. No Concello de Padrón, ademais, temos dúas granxas que se dedican a recollida de leite, de maneira que eu tamén entendo que a Corporación Municipal e o Goberno Municipal deberán ter un posicionamento de defensa da industria que ten aquí, porque non só temos aluminio e madeira, resulta que tamén temos leite, e tamén haberá que defenderlos, digo eu. Despois, con respecto á intervención do Partido Popular, entendo o xogo perfectamente de na Xunta facemos unha cousa, o Estado nos leva a contraria. Nos queríamos, pero o Estado non nos deixa. Ben, o Goberno do Estado está neste momento o Partido Socialista, pero non leva 50 anos. Verdad que non? E antes do Partido Socialista estuvo o Partido Popular. O problema do prezo do leite, o problema do peche de granxas, o problema do abandono do agro en Galiza non é de fai 4 días. Tampouco é de fai 2 meses, dende a guerra de Irán. Tampouco, Efectivamente, hai cousas que agravan ou aceleran o proceso. Ahora, o problema cas granxas e co agro en xeral neste país levámonos sufrindo décadas. E desas décadas, a maior parte desas décadas, excepto un par de excepcións, foron baixo gobernos do Partido Popular. Coa complicidade, efectivamente, tamén do Goberno do Estado, que o leite sempre foi moneda de cambio para o aceite, para a naranxa ou para o que fora, porque Galiza é lugar de espolio para todo o mundo, porque aquí consideran que o único que temos aquí é bens e materia prima estupenda e maravillosa que é para vender, regalar e que disfruten outros, mentras nós aquí temos espolio, pobreza e demais. Entón, entendo o xogo, agora fagan tamén un pouco favor, porque chega un momento que es que costa non entrar ao trapo, porque a veces parece que están vacilando. E despois di, o goberno da Xunta apoia o agro e se reúne. Volvo a decir o mismo, o problema do agro non é de fai 4 días. E apoia o sector madeireiro, que tamén é un puntal en Galiza, sí, claro, o eucalipto, que é precisamente un dos problemas do abandono do agro. Non o único, e non a excepción, e non a razón principal, o millor,
de eso, pero é un grave problema para este país. E aquí, mentras se siga pensando en este país como moeda de cambio para afinar convenios con outros países, ben sexan da Unión Europea, ben sea de Mercosur ou ben sea con calquer outro país de convenio, e que este país simplemente sexa moeda de cambio, non só vamos a ter problema co do agro. Estamos tendo problema co agro, claro que sí. Estamos tendo problema co marisqueo, ca pesca. Estamos tendo un problema moi grave de poboación, moi grave de poboación. E todo isto son as razóns polas que van surdindo un problema e outro. Por que non hai poboación? Porque de que van a vivir? Si teño que emigrar para poder vivir, aquí non me queda nada. E o pouco que me queda está en risco porque está Altri, porque está a mina de Touro, porque está Ence, porque ahora era eólica os eólicos nos montes, ahora eólica mariña. Por favor, uns e outros, deixen de utilizar este país como moeda de cambio para negocios de catro e para poder chegar a acordos con outros países a costa da riqueza e da vida que ten este país. Por favor. Moitas grazas, señora Rei. O Partido Popular quere engadir algo máis? Bueno, sometemos a votación, por tanto, esta proposta do BNG. Votos a favor, votos en contra, abstencións, en consecuencia do rexeitado. Vamos ao punto sexto da orde do día, dación de conta dos decretos do alcalde do número 401/2026 ou 486/2026. Punto séptimo da orde do día, mocións de urxencia, non hai ninguna presentada, se hai algún que queira presentar o xeito oral. Pasamos ao punto oitavo da orde do día, robos e preguntas, un par de preguntas que se quedaron sin contestar do pleno anterior. Unha pregunta do Partido Popular, se hubo sanción sobre o parque eólico, a resposta é non. E outra pregunta que formulou, se firmou o Concello en contacto con Covering Solutions SL, tampouco. Non sei se teñen alguna pregunta que queiran formar. Bueno, robos, primeiro, non hai ningún presentado en tempo e forma, entendo que son orais, non sei se teñen algúns. Eu teño un. Adiante, señora Rei. Bueno, máis que un robo, é unha lembranza, porque levamos máis de 3 anos de mandato e cada vez que pregunto cando se van a retirar os contenedores das illas despois de Pascua. Despois de Pascua. Cando se asine, bueno, é un robo. Estamos despois de Pascua, por favor, cumpra. Pero é un robo, é unha Cumpra. pregunta. Xa estou dicindo, é un robo, que cumpran. Vale. Ten algún outro robo? Non. Partido Popular? Nos temos un mesmo que estes días nos chamaron, hoxe un problema de alcantarillado que hai en Cortiñas que verte para fora, que se usan o antes posible, verte o camiño público. Vale. Estes días foi. A mí ainda me chamaron hoxe para dicir que continúa votando, si quere mostrolle fotos, non as imprimín, as teño en... Non, digo, porque normalmente cando se producen estas cuestións de cando chove moito tal, pero bueno. Non cuesta nada aquí. No camiño ali, eu xa sei. Sí. Vale. Xa estamos. Xa ten coñecemento concelleiro. Vale. Pasamos entón ás preguntas. Bueno, vou presentar, non sei se ten unha pregunta oral. Adiante. No ROM aprobado no pasado pleno do mes de marzo, e que está publicado na página do Concello dende o 8 de abril, no seu artículo 63, uso e promoción da lingua galega, punto 5, no prazo máis breve posible desde a aprobación deste regulamento orgánico, o Concello de Padrón aprobará unha ordenanza para o impulso social da lingua galega e fomentarase accións de normalización lingüística. O señor alcalde quedou en trasladar fai máis dun mes aos portavoces da Corporación Municipal datas para a negociación precisamente da proposta de ordenanza presentada polo BNG xunto coa do ROM
e que a día de hoxe, aínda non temos, polo menos a portavoz do BNG, data para tal reunión. Ten pensado cumprir en algún momento algo do que prometen? Para cando esta reunión? É certo que yo dixen e despois se me pasou. É certo que yo dixen que lleva a dar unhas datas e non llas din e despois me lo paso. Sí, temos pendente iso, pero bueno, ya tamén te digo que o ROM aínda non está definitivamente aprobado. Vale. Hombre, espero que non espere a que este definitivamente aprobado para sentarse a negociar. De todas maneiras, tamén lle digo, políticas de promoción da lingua galega se fan todos os anos. Todos os anos. Alguma pregunta máis? Sí, sí. Francisco Franco Bamonde. O pleno do 27 de marzo de 2025 aprobaba por unanimidade, se aprobaba o pleno por unanimidade, a retirada de todas as distincións ao dictador, fillo adoptivo, alcalde honorario, medalla de ouro, concedidas en 1945. Así como solicitar aos ordeiros a devolución desa medalla. Hai unha primeira parte, que é esta, que é como está ese trámite de solicitarle aos herdeiros a devolución destas distincións. O contexto xa foi despois da celebración da sesión plenaria se lle fixo unha comunicación na que se lle requería precisamente a devolución desa E? non houve contestación e non houve devolución da medalla, claro. Non creo que nin que sepa que existe, pero bueno. Pois haberá que reclamarle outra vez ou buscar outra vía para que a devolva. Se non existe, que diga, non existe. Tampouco temos moito coñecemento de que foi entregada, porque, bueno, isto é unha cuestión máis polo que pudemos indagar, esa era a intención, pero non se lle fixo entrega nese momento e non houve acto público no que se lle entregara. Algo así como que se determinou que se lle enviaría ou que se faría noutro momento. Pode ser que ni sequera fose entregada, pero bueno, a reclamación está feita. E hasta onde eu sei, sen, bueno, se non está a secretaria, sen contestación por parte dos bancos. A maiores, o Concello de Padrón ten estas outras distincións que propoñemos para a súa retirada inmediata, tendo en conta que en aquel pleno o señor alcalde dicía, e vou a ler textualmente como está na acta, o señor alcalde contesta en relación ao que comentaba o BNG que a intención do goberno é continuar afondando nestas cuestións. Se ben é certo que localizar esta data foi complicado porque non se atopaba na carpeta correspondente e houve que facer un baleirado máis amplo, pero que os avances en memoria democrática non se deterán aquí, continuarase traballando a este respecto con fin de cumplir coa Lei de Memoria Democrática. E como sempre, todo quedou nun titular e nunca máis soubemos nada máis sobre isto. Pois o BNG vai dar algúns datos que de seguro non estarán todos e haberá que cumplimentar, mas nós si demostramos o que decimos con feitos e si fixemos investigación. Gobernadores civis da Coruña con medalla de plata. Emilio de Aspe Bahamonde, 5 de agosto do 65. Jesús María de Iraola Palomeque. Son recoñecementos propios do Concello de Padrón? Sí. Medalla de plata do Concello de Padrón? Sí. Jesús María de Iraola Palomeque, 5 do 10 de 45 e 5 do 8 do 65. Antonio Martín Ballestero Costea, 5 do 8 do 65. Rafael Hierro Martínez, 4 do 10 de 50 e 5 do 8 do 65. José Manuel Pardo de Santallana, 12 do 1 do 54 e 5 do 8 do 65. Cristóbal García Martínez, 5 do 8 do 65. Evaristo Martín Freire, 5 do 8 do 65, que é tamén fillo adoptivo do ano 1966. Medalla de plata, Diego Salas Pombo, 5 do 8 do 65. Este era xefe da Falanxe da Coruña. José Ibáñez Martín, 5 do 8 do 65, ministro de Educación na ditadura, participante na depuración do profesorado e presidente do Consello do Estado. José María Rivero de Aguilar, 5 do 8 do 65, subsecretario de Obras Públicas. Constantino Lobo, 5 do 8 do 49 e 6 do 8 do 49 e 5 do 8 do 65, militar golpista. Francisco Franco Salgado Araújo, 21 do 3 do 48 e 5 do 8 do 65, militar golpista. José María Fernández Ladreda, 5 do 10 do 48 e 5 do 8 do 65, militar golpista, ministro da ditadura. Ademais, de diferente simboloxía franquista espallada por fontes como de Ribadulla, Prada, Pousada, Outeiro, lavadoiros, edificios, etc.
No pleno do mes pasado, o BNG presentou un rogo solicitando que pedisen as axudas que dentro do Departamento do BNG da Deputación da Coruña estaban impulsando para a eliminación e a pedagogía social de todo o vestixio de exaltación da dictadura franquista existente no Concello e cuso prazo remataba o 16 de abril. Solicitou o Concello esta subvención? A subvención vai ligada a un proxecto que está en redacción e, por tanto, non solicitamos esa subvención porque non está o proxecto listo e porque temos unha dotación económica específica para ese convenio. Con todo, a pregunta sobre si solicitamos a subvención está clara, pero o anterior iba en marco dunha pregunta, dun robo, dun que... Xa dicen que, baixo esta investigación, solicitábamos a retirada de todas estas insignias, que seguro que non están todos, e tal. Bueno, simplemente Esto trasladar a información. En todo caso, aí, si teño nese listado, hai algúns nomes no que aporta vostede dúas datas. É porque recibiron dúas medallas, e que tampouco explica vostede moito. Sí, claro. Vale, de acordo. E cal é a fonte da que extraeron estes datos? Pois un libro, ademais, publicado de Manuel Monge. Vale. O sea que non fixeron tampouco o traballo daqui. Colleron un libro e miraron. O traballo de arquivo fixo Manuel Monge. Vale, de acordo. Moi ben. Outra cuestión. Sí, estamos a 30 de abril e tampouco moveron ficha para negociar o pos. Logo virán laiando que remata o prazo, que non podemos perder os cartos, que non temos responsabilidade institucional, que actuamos en contra da veciñanza de Padrón, etc. Xa lle adiantamos que o BNG votará non ao pos se non é negociado. Para cando a reunión para negociar estes proxectos? Pos adicional, entendo. O pos está Non aprobado. chegou ningún pos complementario, non sabemos canto nos podrá. Claro, Bueno, non temos... nos últimos días. Non temos cuantía de pos complementario e, por tanto, habrá que escoller pues, os que están, das obras que están As obras xa tendes todas, que son as que se meteron no pos. Claro. Entón, habrá que esperar a cuantía do pos complementario que xa digo único que chegará e non chegou nada, pos complementario. Entón, Quedábamos que íbamos a negociar a orden de esos proxectos. Pero eso Estaban- dependerá Eso da cuantía que teñamos disponible, evidentemente. Cando sepamos eso, Dependíamos dos proxectos, do fraccionado dos proxectos. como de fraccionado dos proxectos. A obra de saneamento das Ao final se meteron os proxectos todos que metemos están xa metidos no pos, non podemos O modificar. POS superaba esa cantidad. Sí, Claro, supera con Claro. 8, pero por eso superaba, porque quedamos en todos estes proxectos que metemos no complementario, así como foran vindo, o cantidades, os vamos a ir collendo, pues que viran, non? Pero non entendo é que non podemos negociar outros proxectos que xa están. Entón, o único que habrá que esperar é a cantidad. Bueno, Pero a cantidad, nos sentamos e xa Claro, está. creo e que era así, escoller ¿no? dos proxectos que estaban Dos que incluídos. estaban. Eu creo que fora eso que tratáramos, pero bueno, yo me equivoco. Eu creo que non. Correcto. Bueno, e falando de proxectos, o PSOE, o Plan Especial do Casco Histórico e o Plan Especial de Iria. Ao final do anterior mandato, co alcalde, nese momento, Antonio Fernández Angueira, xa anunciara que, alo menos, o Plan Especial do Casco Histórico xa estaba a punto de sair, faltaban un par de meses para poder presentarlo. Algo que vostede mesmo, como alcalde, ao inicio do actual mandato, confirmaba en sede plenaria, que era cuestión de meses tamén. Pasaron 3 anos e nada sabemos de ningún dos plans. Sabemos que vostede, posteriormente, e sen informar aos membros desta corporación municipal, aseguraba en un acto que non tiña intención de sacalos neste mandato, que ten que decir sobre estes plans esenciais para a planificación do futuro deste concello. O sea, esa información acaba usted de sacarla da manga, eu non recordo ter dito eso en ningún momento. Pero bueno, Bueno, correcto. entón, eu o que sí teño dito é que o plan especial de Padrón estaba para salir. E é certo, que pasa? Que nós temos aquí uns traballadores, e unha capacidade de traballo. Entón, se estamos facendo outra cousa, claro, ao final hai que ir sacando un montón de cuestións ao mesmo tempo. Entón, pues, bueno, outras van quedando. Pero sí, ese plan está moi adiantado e está en condicións de aprobarse. Este va a ser culpa dos traballadores. Como sigan cas baixas laborais e a saturación de traballo, eu non sei. Non sei.
Bueno, Bueno, o chiste O será pasado- que vostede. Eu lle digo que evidentemente calquer departamento ten a capacidade de traballo que ten. Entón, Sí, no, sí. vostede me pide, no, que hai que facer isto e isto. Claro, pero teño que ordenar o traballo e facer unha cousa despois a outra, non todo a vez. claro, Vale, claro. Sí, sí. Esa é a cuestión. Eso tamén manifesta a súa, en fin, descoñecemento de como funciona. Efectivamente, son un ignorante total. O pasado 23 de marzo de 2026 fixen solicitude de documentación relativa a un posto do mercado dominicano. Tendo en conta que esta petición non supón a elaboración de ningún informe, entendo que o prazo para acceder a esta información é de 5 días. Mas estamos a 30 de abril e sigo esperando. Non é de 5 días porque non é acceso a un expediente. O plazo de 5 días é para o acceso a un expediente. Outro tipo de información ten outro plazo. Tamén, o 21 de abril, presentei solicitude de acceso ao informe da DST relativo a Trabanca, ao igual que o anterior, o prazo sería de 5 días, mas tamén sigo esperando. Pois non, tamén lle digo o mesmo, non é un expediente e vostede insisteu xa moitas veces en un informe da DGT. Non existe un informe da DGT do que o Concello teña coñecemento. E, en todo caso, se é un informe da DGT, a quen considera vostede que ten que dirigirse? A quen lle ten que solicitar ese informe? Ao Concello que foi o que recibiu ese informe. Que non, que lle estou dicindo que non. Vale, vale. Vale, Correcto, perfecto. Eu xa estou contestando. correcto. Non existe. Ben. Ten o Goberno feito un estudo sobre o custo económico que supuso para o conxunto do comercio e da hostalería do Concello de Padrón que o pasado 16 de abril o centro do pobo estivese illado polo corte dos accesos dende as 7 da mañán e a confusión creada con informacións falsas ou pouco veraces, creando ademais outros problemas como o acceso ao transporte público. Señora Rey, vostede está aquí mezclando moitas cousas. Primeiro, que haxa un evento deportivo non é nada extraordinario. Eu entendo que, bueno, pues Padrón viña durante moitos anos de capa caída e agora que hai eventos de primeira categoría, pois costa un pouco adaptarse a algunhas forzas aquí. Pero ese é un evento que contaba con todas as autorizacións, que foi ben informado, e o único problema que houve é que a empresa que debería cumplir, que é Monbus, basicamente, non o fixo. Estaba ben informado por parte da Xunta de Galicia, por parte, contaba con todas as autorizacións, e se a empresa, Monbus, non cumpliu, pois vai na liña de tantos incumplimentos que leva xa. Pero estaba, insisto, contaba con todas as autorizacións, podía acceder á estación de autobús de Padrón e non o fixo porque non quixo. Bueno, eu non preguntei polas autorizacións, pero bueno. Non, vostede dice, non, que as dificultades do transporte público. As dificultades Non estaban... só o transporte público. Bueno, pero mire, cando hai un evento desa categoría, o espazo público se informou ben que carreteras en Ben, que entendo que non teñen unha valoración económica do que supón. Obviamente non. Eso é o que preguntaba. Non se tiña preguntado. Do mesmo xeito que existe outra proba da Volta Ciclista Femenina vai Carrefour que se vai a celebrar o día 5 de maio e xa está informado tamén os cortes de tráfico que vai haber, etc. Que pasa? Que non se poden utilizar, non se pode celebrar actividades deportivas en Padrón agora ou que? Dicen eu eso. Pregunto. Dicen eu eso. Pregunto. Porque Lle molestan molestan agora as probas Dicen deportivas. eu que me molestaba. Non sei, polo que se Eu desprende. dicen se se fixera un estudo económico do que supuso a perda para o comercio. Pero por que vostede dice? Por De que vostede comercio dá por feito que é hostelería, unha porque perda? estuvo pechado Señora Rey. todo. Señora Estou Rey. dicindo por qué. Non, señora Rey, vostede dá por feito que houve unha perda. Sí, claro. Ten vostede un estudio que demostre que houve unha perda para o Teño as comercio? queixas, sí. Ah, claro, as queixas. Un estudio Sí. moi pormenorizado. Sí, Ata onde eu sei, o pobo estivo ateigado de xente durante a celebración de toda a prova. Sí, é unha cousa, eu non sei. Efectivamente, eu debo de vivir en outro planeta Sí, e a outro xente a planeta, mí me eso dico é. outras cousas diferentes. Desde logo que sí. Efectivamente, pois saberemos. Pois a resposta é non. Vale, xa está, xa apuntei, sí. Desgraciadamente, temos que traer de novo ao pleno desta corporación a situación escandalosa que está a sufrir unha traballadora deste concello. A retirada situación de acoso de todo tipo que unha traballadora do Concello de Padrón segue a sufrir por parte de outro operario como se fose pouca cousa, hai que sumarle que as accións de protección tomadas por este goberno no canto de protexela veñen a supoñer situacións de fiscalización permanente contra a víctima. É ela que ten que indicar onde está en todo momento, é ela que ten que pedir permiso para ir ao baño, etc. E mentras tanto, Eso non é certo. aparecen
Danos nos vehículos de persoas que, coa nosa denuncia neste pleno, exiximos justiza. Podemos comprobar, sen embargo, como o presunto acosador segue en activo, mesmo saindo de cañas en horario laboral e con vehículo do Concello. En resumen, unha investigación de violencia remata sen restitución dos danos da vítima, sen castigo para o agresor e amparando por acción ou por inacción novas situacións de acoso contra a traballadora. Señores do Goberno, atacando. Non dixo vostede ninguna soa verdade na súa exposición, ninguna soa. Existe unha comisión do protocolo de acoso que estableceu unha serie de medidas cautelares cando non existe ninguna medida cautelar establecida por o juzgado. Por tanto, estamos falando de persoas con total liberdade de movimento. E non é certo que existan medidas que atentan contra a presunta víctima. Non é certo. Esa é unha interpretación que fai vostede en todo caso. Sí, sí. De acordo? Sí, sí. E será cuestión de interpretación. digo outra cousa. Vostede está utilizando políticamente esta cuestión que é moi sensible, sabendo que o Concello ten que manter un perfil baixo e non pode dar toda a información que podería. Precisamente porque hai unha causa judicial aberta, hai unha vista, creo que está previsto para este mes de maio, entón, será o xulgado quen teña que determinar a responsabilidade, a culpabilidade ou non de certas persoas. Non é certo. Non, si é certo, porque hai unha causa judicial establecida. Xa dixen unha vez que unha cousa é a Estou contestando, causa señora Rey, non ten a judicial palabra. e outra é a laboral. Señora Rey, como lle digo, existen unhas medidas adoptadas pola Comisión do Protocolo de Acoso a ese respecto, que se están a cumplir todas. Todas. Vaya. Que se están a cumplir todas. Vaya. Fora de aí, señora Rey, é interpretación súa. E me parece moi mediocre utilizar este caso como ferramenta política. Moi mediocre. Moi mediocre, efectivamente. Non, explayes. Ten alguna outra pregunta? Non se preocupe. Non teño ninguna preocupación, Non se señora Rey. preocupe. Non, sabes o que non. Sabes o que non. Por desgracia. Partido Popular, por favor. Vale, nada, nos extrañou porque non viña a aprobación da acta anterior do pleno, pasou algo aí con respecto aos fillos. Sí, houve unha baixa do auxiliar administrativo e, por tanto, non pudo ser posible traer a Entendemos que non hai solamente ese problema, non? Solo eso. Vale. E depois, a seguinte, canto foi o montante dos ingresos xerados polo parque eólico das anualidades? Xa sei que non me vai poder responder agora, pero diríamos que nos respondera por escrito. As anualidades 2020, 2021, 2022 e 2023. De 2020 a 2023. Perfecto, sí. Por escrito, si xa... Vale. Alguna outra pregunta? Moi ben, pois non habendo máis puntos incluídos na maioría, levántase.